Despaciño. Ese es madera. Un ladrillo. No. Veronice, espera. Despaciño. Que é? No, non é. Espera un momentiño, tédesme que dicir o que é eso. Que será? Que será? Es un atacador con Que é? Una lanza. É unha lanza? É unha lanza? Sí. Pero que lanza? É unha lanza normal, esas lanzas existen hoxe? No. Cando vades comprar unha lanza de xoguete é así, ou unha lanza de verdad? No. No. É logo porque é diferente. Porque é de xuguete. Por que é diferente esta lanza? Porque Por que é porque diferente? é de piedra. Porque é unha Porque pedra. É unha pedra, e que máis ten esa lanza? A ver. Un palo. Un palo. Un palo. El palo es para agarrar. E con que está atada? A ver, con que Con está? una cuerda. Con una cuerda. Cunha corda. Estaba enterrada Cunha corda, ah. Entonces, que vos parece que é? É algo actual? Esa lanza é de ahora? No. Son dos caballeros. Ah, hace un montón de años. Hace un montón de años. E Noel que dice de que época lle parece que pode ser eso? De piedra. De? La época de piedra. Tú dices, Mateo, que é? De la época de piedra. E, sin embargo, Noel dice que é de que? De indios. De indios, vale. Pois deixámola aí no suelo logo. Y yo digo que es de E tedes vos... A ver, ahora... Era mía, mía. A ver logo, Mateo, saca outra cousiña. Oh, Noel, deixa a lanza no suelo, por favor. Noel. Os demás tedes que acercarvos un pouquiño pa atrás, si non, non podes sacar as cousas. Que é? Eso que é? Ai, madre. Que é, Mateo? Que é? Que é pelo. Que é pelo? Sí, porque tiene pelo. Que é? Son calcetines. É pelo. Son calcetines. De una serpiente o qué? ¿Es una pelo de serpiente o de qué? Home, non, de serpiente non creo, eh. De que pode ser ese pelo? De que? De culebra. No, de cuando se ponían aquí en la frente, para que no tener frío, ¿no? Ah. E vámolos poñendo aí unha sola ao lado das Es una outras. piedra. No, es un culo. Es un Que é? Esto lo hiciste tú, Belén. Pero eso que é? Que é? Esto. Es un elefante. Esto fuego. ¿Cómo que es un elefante? Eso é fuego. E isto de aquí que é? Eso es un elefante con colmillos. Estades seguros que é un elefante? No. Es un elefante Quen sabe o que é? Vaya, una piedra. Hola, una rueda. Que é eso? Unha rueda. Una rueda muy antigua. E lo de que é esa rueda? Esa de rueda que fabricaron. Pero de que está feita? De madera. De madera porque lo fabricaron en fábricas. Fabricaron na fábrica? Sí, sí. De madeira? Sí. Como un tigre. Ah, una piedra. Que sacache? Que sacache? A ver. Una patata. Una? Una patata. Ai, unha pataca. A ver, déjame. Estás seguro que é unha pataca? Pues me huele a patata mucho. Bueno, tú toca a ver si é unha pataca. La patata es una piedra. É unha pedra. Ah! Una pedra. Máis concha. Una concha. Una piedra gigante. Poñémola aí, outra pedra. Outra pedra, moi ben. Que máis? A ver, Ainara, mete tú a ver si queda algo. Sí que hai algo. Sí, siempre queda algo. Sí. Mateo, acércaste pa atrás un pouquiño. Queda un pouco de piel, solo queda piel. Que era eso? Acordádesvos que era? Era piel. Veña logo. Ahora queda máis piel. Venga, Dani, tú xa sacache, Verónica tamén, deixa a Carla a ver si queda algo máis aí dentro. Queda algo. Lo sacó Juan, di Nico. Yo no. Di, Máis piel. Juan, a ver si queda algo. Ay, queda mucho. Vale, pero dámoslo a Juan, por favor. ¿Esto qué? Estos dos son muy... Y también una piedra. No, a que no limpiaron nada. Oh, Unai, Juan,. Venga, Nicolás, a ver si queda algo por aí, home. E Claudia, que nos sacou. E Claudia tamén. E Noel sacou. Noel sacou, fáltanos Claudia, a ver si queda algo pa sacar por aí. Venga, Nicolás. No, colles unha cousa sola pa deixarlle a Claudia a ver si queda algo, que non sei si queda algo, eh. Hai muchas. Ah, máis piel de visón. A ver logo, Claudia. Noel. Un puerco espín porque tiene fin. Lo veo. Es fácil y otra parte. Outra piel. Outra piel. Bueno, vale, pois ahora escoitádeme. Espera, queda máis cousa. No. Ahora Sí, quero que me sí. escoitedes. Escoitádesme todos? Sí. Ben. Todas estas cousas que sacamos, o lume, o mamut, a flecha, as pieles de animales, a roda, todo eso, as conchas, As pedras. Que vos parece a quen poden pertenecer? A quen pode pertenecer esto? A la gente del pueblo. A un lobo, A la gente del pueblo que vivía hace un montón de años. A xente do pueblo que vivía fai un montón de anos. Vale. Y esto E que sabedes, Mateo, que sabedes desa xente que vivía fai moitos anos, Veronís? Que cousas sabedes desa xente que vivía fai muchísimos, muchísimos Que anos? trabajaban. A ver, vamos, vade pensando pa decirme a ver si sabedes algo. Óscar, a ver, tú que sabes deles? Que trabajaban. Que trabajaban, en que trabajaban ou como trabajaban? En unha fábrica. Traballaban nunha fábrica, existían as fábricas logo. Cando se facían as lanzas de pedra, e cando existían os mamuts, había fábricas. A ver, en que quedamos? Había ou non había? A ti que che parece? Cuando existían os mamuts no había e cuando non existían sí que había. Vale, entón quedamos en que non existían logo. Entonces con que traballaban? Si non había máquinas, non había fábricas, con que che parece que traballaban? As mans. Con as mans. Coas maus. Moi ben, Ainara. Non tiene manos. A ver, Jimena, tú sabes algo desta xente que vivía nesa época? Alguén sabe de que época estamos falando? Dixo antes Mateo. Hace unos De que época estábamos falando que era? Dixéchelo tú, Mateo. De piedra. Da edade pedra, dixo Mateo. Moi ben. E alguén sabe algo desa edade pedra? Yo. A ver, tú que sabes, Óscar? Que la gente Sí. estaba trabajando con las manos para hacer casas. Vale. Alguén máis sabe algo? Mateo, tú sabes algo máis? Sí. A ver, logo, cóntame. Que, jo, que Óscar, ahora está falando Mateo, eh? Que las piedras seguro que estaban en la edad de pedra. Claro. Y en el suelo. Claro, encontrábanas e facían Casas. Cascas. Con las manos. Que facían? Cáscaras. Cáscaras. Que facían? Eso cae aí. Que facían? Pedra. No, eso que é? Que dixestedes que era? Unha lanza. E pa que serviría logo? Pa que facían as lanzas? Non entendo. Para hacerle así, para hacer así. A quen? A quen lle facían así? A los animales. E pa que querían facerlle así aos animales? Para comer. No, Pero pa qué? para comer. Pa comer. Pa comer. Pa comer a súa carne. Sí. E despois, claro, mira que facían ca piel dese animal. Pa que lle serviría a piel dese animal? Pa comer. Pa comela, home, que No, pa comela non, eh. Ou, Así. pa poñela na cabeza e. Aquelas gigantescas. E andaban. Pois eles o que facían eran poñer unhos palitos moito máis largos que estes, eh? Moito máis largos que estes. Poñían encima unha tabla. Entonces colocaban o que querían transportar encima. Entón íbanlle facendo rodar, porque isto roda. Ai, pero que pasaba? Vai salir alí un tronco, a que sí? Entonces o que tiñan que ir facendo eles era cambiar o tronco de aquí pa aquí, pa que anduvera outro poquito. E outra vez cambiar o tronco de aquí pa aquí. E andaban outro poquito. Eles tiñanse que encargar de que o tronco que quedaba fora metelo debaixo pa que poidera andar un caminito largo. A ver, por exemplo, Óscar, ven. Vaste encargar dos troncos deste por este lado e tú, Noel, por este lado. E tedes que chegar hasta aquí. Venga, tes que quitar o tronco do final, Óscar. O tronco do final. Aí, tes que moi ben, a poñelo diante. E tú tamén, Óscar, e tú tamén, Noel, si non, non anda. Ves? Venga, Noel, ahora tócache a ti colocar o outro. Moi ben. Non pesa nada. Claro, pesa un poquito, pero eles tiñan troncos gigantescos, eh? Porque pa poder cargar con aqueles menhires, con aquelas pedras e outras cousas que querían transportar. Claro. Ves? Entonces iban cambiando os troncos, seguid andando hasta chegar aquí. Seguide moi ben. Cambiades o tronco. Esa era yo. É igual, non pasa nada. Cambiades o tronco e outra vez. No siguiente, diante, Noé, diante. Ah. Diante, claro. Venga, no, Óscar, dalle pa diante á tabla. Había uns que iban tirando con cordas por aquí. Vedes? Vedes como vai chegando? Pero isto é moi costoso, aquí é moi difícil. Sí. E canto lles podía levar? Ai. Imaginádevos o que lles podía levar carretar algo desde, eu que sei, China. Desde, bueno, non tanto. Desde o principio do colegio. Imaginádevos, desde a porta do colegio hasta donde entrades vosotros, canto lles levaría a transportar eso? Muchísimo tempo. Por eso, houbo uns que descubriron que se facilitaban as cousas cunha que? Corda. Cunha roda. Porque non vedes que isto ten forma de círculo? Sí. Entonces eles o que fixeron foi facer o mismo, pero en roda. E a primeira era de que? De que vos pensades que era? De pedra. Pero despois xa as fixeron de madeira. Vamos a intentar carretar a unha persona, a ver si é capaz. Buah, a mí, Vale. a mí, a mí. O de atrás. Ven a buscar. Sempre o que queda atrás. Adiante de todo, Dani, adiante de todo. Bien. Vero, tócache que queda aí un. Adiante de todo, Vero. Adiante de todo, Non se Vero. enteran de casi nada. Todo. Venga, Los de Dani. atrás nos ponemos Claro, os de atrás hai que ir poñelos diante, senón non andamos. Vero, vamos, que xa queda un aí ao descuberto. Venga, Dani, tócache o siguiente. Veña que estamos chegando. Venga, rápido. Venga. Delante, delante. Colócalle os pés. Oi, estes transportadores. A mercancía. Tal cual, eh. Que estás tirando a Claudia. No, non a tiro, no. Hola, Claudia. Hola, cochecito. Venga, oi, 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 oi. Cochecito. Yo puedo. Vamos. Venga, outro palito que queda aquí ao Otro, descuberto. otro. Y ganamos. Bien. Ánimo al final. Venga, ya, pa diante de todo. Verán feliz abuelo. Pa diante de todo, Mateo. Venga, ven, venga, ahora andamos. Venga, Nicolás. Coloca. Nico, Nico. Venga, non é... Bien. Venga, Mateo, que che toca. Colócalle diante. Moi ben. Venga, Nicolás. Hola, papá. Hombre. É outra risiña como esta. Ten que ser diante, Nico, si non volcamos. Diante, na zona de adiante. Moi ben, Mateo. Ah, sí, adiante, si non volca, eh. Venga rápido, Nicolás. Venga, outro rápido. Adiante, Carla. Carla. Xavi, venga. Carla. No vive. Venga, Xavi, coloca adiante. Estaba aí perdido las visto. Ah, venga, que aquí xa sale outro palito. Venga, Xavi, que vai volcar o coche. Transporte. El coche de mi padre. Moi ben, moi ben. Este transporte tamén vai moi rápido, eh? Para, Nicolás, acércate pa atrás. Déixalle traballar aos prehistóricos. Xa estamos chegando. Veña que aparece outro palito. Eh? A ver, venga, rápido. A ver, home, estas batallas Que vai volcar. Estas batallas son máis locas. Belén sube arriba. Podedes? Eu podo, eu Moi podo. ben. Cuidado. Veña, quitamos o palito. Nicolás, deixa ya Ainara tamén. Venga, outro palito. Rapidísimo. Cuidado cos paliños, eh? Venga, Nico. Venga, outro palito, Ainara. Aquí, Belén, aquí dándose aos cantos unha botella vacía na frente, no pienso nada. Nada. A mí, a Óscar, deixa eso, anda. Venga, vamos. Ai, Ainara, volcache un pouco. Venga, Nicolás, pon o palito. Venga. Vale, preparados, eh? Os demás, hasta que se vos pregunte, ao mellor tedes un rebote. Xa has sacado esa. Non sei. Que? Que é? Que son? Que son? Covas. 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 Como casas feitas de que? De huesos de animales. E de Y que máis? también de pieles de animales. Ben, cando había cuevas feitas de pieles de animales con huesos de mamuts, de que era? Do paleolítico, neolítico ou edad dos metales? Paleolítico. Moi bien, pois venga, botádeslle pegamento e pegádela no paleolítico. Ai. Segundo equipo, saca un sobre. Venga rápido, eh. Pero, vos non levo yo, eh? Despois pégalo tú si aí no paleolítico. Aquí. Ben. Vamos, preparados, eh? Segundo equipo, preparados. Concentrados, tes de que sentar no teu sitio. E se falla? E se fallan, pasamos ao rebote. Al otro. Oh. Recolectar. Recolectar. Que están recolectando? Oh. Frutos de árboles. E por qué? Cando era isto? Cando pasaba isto? Cuando era... Que era? O paleolítico? O neolítico? Ou a edad dos metales? Ainara, cando era? Espera. Mateo, cando facían isto? Paleolítico. Moi ben, Mateo, o paleolítico. Pa que recolectaban os frutos? Pa que? Para comer. Pa comelos. Moi ben. Colles un pegamento e polo no paleolítico. Este non. ¿Por qué? Llévelo, Óscar. Ahí va, ahí va, que te va, ahí va. Pero Mateo, deixa de cantar. Ahí va, ahí va, ahí va. A ver, ahora tú xa te sentas. Ahí vamos todos a cantar. Venga, coloca no paleolítico. Oh, equipo, Ahí va, ahí va. Último equipo, vide buscar uns sobres. Primeiro ven un, despois ven outro, caen outro, va. Preparados, eh? Escoitando e vendo. Ui, que difícil. Uy, rueda. Rueda. Roda. Cando inventaron a roda? En la edad de metales. Perfecto. Entón, Wow. inventaron a roda Eso é chupada. ao final todo do neolítico, casi na edad dos metales. Pero antes como facían para transportar as cousas cando non existía a roda? Con palos. Con palos. E onde poñían os palitos? Debajo. Debaixo do que querían transportar, verdad? Sí. E quen tiraba? Los hombres. Moi ben, botádeslle pegamento. Vosotros acabástedes? Siguiente sobre, ahora que collo Yo. outro neno. Venga, Óscar, ou non é? ¿Ves? Voy a tirar. Tedes que estar atentos e caladiños. Mira que me tocó. Mateo, Oh. acercádevos pa atrás. Neolítico, ne, ne, ne. Pa, non dixeche que era do paleolítico? Paleolítico. Veña logo, a ver. Paleolítico. Lo siento, pero estamos aquí. Lo siento, pero esto es aquí. Da igual. Moi ben, Óscar. Ah, vamos a ver, que é esto? Lanza. De que están feitas os demás equipos? De piedra. De pedra y de hueso. Y de hueso. E con que estaban atadas? Con cuerdas. Cuerdas de Cuerdas. Cuerdas de animales. E que eran os Eso animales? es. Que utilizaban dos animales para facer esas cuerdas? Como se chamaban? Non lo vais a saber. Alguén o sabe de aquí? Como, Óscar? Paleolítico. No, sí, eso sabe, porque, pero que utilizaban pa... Huesos y piedras. E con que enganchaban a pedra? Con tendones. Cos tendos. Oh. Ou senón tamén con algunhas herbas, que foran fuertes. Ou co pelo dos animales. Porque, por exemplo, o pelo dos cabalos era moi duro. A crin dos cabalos. Sí. Podían Y en esta foto estaban matando. Entonces, isto donde é? En que? Paleolítico. Paleolítico. Moi ben. Siguiente, acercádevos un pouco. Uy. Unha vez un e outra vez outro. Pero, Noel, acércate pa atrás, pa deixar ao siguiente equipo vir. A ver, antes quen colleu o sobre? Bueno, pois ahora outro... No, Veronice. A ver, ahora Outro equipo, outro neno ahora que colleu o sobre. Venga, Ainara, venga, Ainara, colle. Atentos. Que hai? Es el edad de los metales. Por qué, Mateo? Porque ya tenía pueblos, ya tenía Ya tenía. Ciudades. Xa tiña. Ciudades. Moi ben. Casas, ou de paja, de madeira. Moi ben, Mateo, moi ben. Xa había. E hasta tiñan unhas cousas de pedra, hasta tiñan pedras. Tiñan aquí un forno. Era un forno onde fundían os metales. Por eso, claro que sí, que é a edad dos metales. Moi ben, Mateo. Moi ben o equipo. Acercámonos para atrás, que senón... Ya, aquí lle vamos a dar, non vos podedes mover do voso sitio. Si non, non lle deixades aos demás. Mateo, acércalo para atrás. Ahora deixa a outro neno que lle bote, vale? Vale. Que lle bote o pegamento. E acercádevos para que veña o siguiente equipo. A ver, quen colle ahora o sobre? Quen colleu antes? Veña, ahora outro. El. Pois venga, colle, venga. Pero tedes que falar todos, que eu sei que hai nenos que saben cosas e non nos están dicindo. Hombre, porque las chicas, ellos aínda non lo hicieron. Pero va a dicir agora, que temos que dicilo todos, eh. Todos, todos. Atentos, eh. Ah, era. Atentos. Esa era. Jimena, oye que. lle digas. Que pintaban as cuevas. Escoita un momento. Yin Yang. Calladita un poquito calladita. A ver, Jimena. Que pintaban as cuevas. E que pintaban? Animais. Xavi, que pintaban nas cuevas? Animais. E que máis? Sí. Juan, que pintaban? Que pintamos nosotros nas cuevas? Que fa? Que pintamos na cueva? Que pintache tú alí dentro da cueva? Eu non sei. E que pintamos, Jimena? Malos en positivo e negativo. Maus en positivo e negativo. Ainara, por que pintaban animales? Para cazarlos. Os que cazaban, os que iban cazar. E que colores utilizaban, Xavi, para pintar estes animales? Acórdaste? Negro. No. Que máis, Juan? Yo sí. Que máis, Óscar? Negro, blanco, marrón, Moi ben. rojo y ocre. Moi ben. Caramba, vedes? Negro, blanco, marrón, rojo e ocre. Con que facían o rojo? Con la piel de los, con la sangre de los animales. E o negro que era? Con la arcilla. Con carbón. O marrón era a arcilla negra. O blanco era a arcilla blanca. Verdad? Entonces estas pinturas de que período son? Paleolítico, neolítico ou edad dos metales? Paleolítico. Perfecto, moi bien. Siguiente equipo. Tú non acabas aínda de botar o pegamento. Veña logo, Noel, veña, pega rápido. Quen lle toca coller o sobre? Quen o colleu alí? Sí. Veña logo. Acercádevos pa atrás, sempre vos teño que estar dicindo, acercádevos pa atrás. Observación. Que pasa aí? Está pescando un pez. Va a pescar un pez. Que están facendo logo? Pescando un pez. Pa que? Para comer. E cando facían eso? Facíano sempre, no paleolítico e no neolítico. Pero mirade que levaban na mao. Unha lanza. Pero sobre todo cando tiñan que facer isto, cando vivían no que? No? No paleolítico. Vale, pois veña logo. Pa comer tiñan que cazar, pescar e recolectar. Sempre no paleolítico. Ai, non sei, a ver que máis hai. Venga, quen lle toca ahora? Dani, venga, saca tú o sobre. Atentos logo, eh? Un solo. Ah, sí. Atentos, equipo. De momento vamos moi ben, eh? Non houbo ningún rebote. Vamos mirar a ver. Este. Ui, este é moi fácil. Que está facendo este prehistórico? Pois fuego. Está facendo fuego, eh? Cando inventaron o De estos no. Cando inventaron o fuego? Cando caeu un rayo, pero non sabían como facer o fuego. Entonces probaron con pedras e facieron. E despois con palillos. Moi ben. A primeira vez que viron o fuego foi logo como, Dani? Con un trueno. Veu un relámpago e que fixo? Fuego en un árbol. Nun árbol. Pero eles non sabían facelo. E despois que lles pasou? Un día que fixeron? Tiraron así pedras e que pasou? Saleu unha chispa. Sí. E esa chispa onde caeu? En erva que había seca. E que pasou? Fuego. Fuego. Entonces descubriron que dúas pedras, facéndolles así moi fuerte, chocando fuerte. E había fuego. Ai, pero E con despois, palillos así. E logo con palillos. como dixo Ainara, despois probaron a facer unha madeira blanda, frotarlle unha madeira moi dura. E así descubriron o fuego. E pa que non eres deste equipo, a que non, pero téñenme que contestar eles. Si non doulle o punto teu pa eles. Pa que utilizaban o fuego? Para Pa que? Cocinar las. Ahora yo lo sé. Pois dío. Porque para no sé. Pa que, Ainara, pa que utilizaban o No, fuego? pero tú no eres de nuestro equipo. Para facer fuego. Pero pa que? Pa que? Pa quentarse, Dani. Pa que máis utilizaban o fuego? Carla, pa que utilizaban o fuego? Pa quentarse, pa que máis? Eu non sei. Pa que máis? Para ver. Pa ver, moi ben, pa alumbrar as cuevas, pa que máis? Para cocinar. Pa cociñar, porque antes comían a carne cruda. Non sabían que se podía facer a carne co lume. Entonces comíana cruda, pero así que inventaron o fuego, facían a carne e gustáballes máis, estaba máis blandiña. E pa que outra cousa? Só vos falta unha cousa. E está relacionado cos animales. Eu non sei. E yo. Pero non sei. Cando viña un animal que lle tiñan medo, que facían? Ah, ya lo sé. Botar el fuego y después escapó corriendo. Sí, porque Claro. le tenían miedo al fuego. Tiñanlle medo ao fuego, caramba. Entonces mira pa todo o que utilizaban, pa quentarse, pa ahuyentar aos animales, pa alumar as cuevas e pa cociñar. Moi ben, perfecto. Siguiente mito. Ya lo sé, ya lo sé. É igual que déixalle cada vez un. Venga, vamos, que lle toca? Venga. A ver, yo lo que... No, está aí fuera. Y de Non sei se vos tocará a vosotros. Ah, isto é moi difícil. O... Que están facendo estes señores? Yéndose de sitio. Vanse. É porque se van. Porque no hay comida. Non hai comida. No se ha cocinado. Non hai nada. É porque se van. Vanse logo. E logo onde van? Porque se A otro sitio donde haya comida. Ten que contestar este aquí. Donde haya comida. Porque esto como se chamaba? Chamábase dunha maneira. Nómadas. Nómadas. Nómadas significaba eso. Eles asentábanse nun sitio, comían, cazaban, pescaban e así que acababan a pesca, a caza e os frutos que recoletaban, tiñanse que marchar pa outro sitio. Moi ben. Entonces, esto, donde eran sedentarios que se marchaban sempre? Donde? No paleolítico. Perfecto, moi bien. A ver, este equipo, como non se bote para atrás e se sente no seu sitio, non sigue participando. Jolín. Venga, Nicolás, colle tú. Pero hai que coller e tamén contestar a algo, vale? E tú non queres... Así que agora primeiro vaime dicir Nicolás. No. E despois axudádeslle vosotros pero primeiro vaime dicir el o que é. E non te quedes calladito así. No, no, calladito no. Hai que sabemos moitas cositas. Mateo, escoita, escoita, xa verás. Oi, encima que tocouche unha cousa moi fácil, eh? Que pasa aquí? Dille algo. Están cazando. Vamos deixar a Nicolás. Que están cazando, Nicolás? Un mamut. E pa que o están cazando? Para comer. Pa comer. E cando tiñan que cazar estes animales tan grandes con pedras, con unhas lanzas feitas de pedras? Ao principio de todo, ao final de todo, no paleolítico, no neolítico, en cal vos parece? No paleolítico. No paleolítico. Pois moi ben. Claro que sí, pa poder sobrevivir cazaban. E claro, cazaban eses bichos tan grandes e ás veces pois morrían. Porque claro, No neolítico nada. eran moi peligrosos. Siguiente, venga, quen non sacou sobre de aquí deste equipo? Carla. E al final eu sou a última. Pero despois, muller, non te preocupes. Xa, sí. Ben, vamos, atentos, chicos e chicas. Carla, atenta. Primeiro voulle preguntar a Carla a ver si ela sabe. Pero todos calladitos. A ver, Carla, que son estas? Pedras. Pero son iguales que as que vimos ao principio? No. Non son iguales. Aquelas estaban moi mal feitas, non estaban nada afiladas, pero aquí xa están moito máis afiladas, porque están moito mellor traballadas. A que sí? Sí. Xa aparece tamén a pedra esa que lle chamaban sílex, aparece máis variedad de ferramentas. Entonces, de que período será? Nada. Mateo, de cal será? Xa son moito mellor que as anteriores, eh? Están moito máis afiladas, cortan moito mellor. De que será logo? Será dos metales. Aínda non. Aínda non chegaron aos metales. Están aí, están no paleolítico non son, nos metales tampouco, cal nos queda? Neolítico. O neolítico. Moi ben, sí, a verdade é que sí, vamos mirar a ver que hai. Hai ocho. Ui, atentos, que esta hai que fijarse. Ai. Que hai? Espadas. Pero de que están feitas? De piedra. Seguro, mira ben. No, de metal. De metal. De que época é isto? De que período? De edad de metal. Que descubriron? Descubriron os metales. Que aquí que están facendo? Que lle facían aos metales? Meterlos en quemarlas. En fuego. Poñíanlle moito fuego, moito fuego. E despois que lle pasaba a eses metales? Aí donde poidas, Mateo. Que lle pasaba a eses metales cando se quentaban? Se Lo quemaban. Desfacíanse. E eles metíanos nuns moldes, entonces facían lanzas, Espadas. espadas, pero xa de que? De oro. De bronce, de cobre. Pero de oro moi pocas. Entonces, de que edad é esto? De la edad de metales. Moi ben, veña. Comezamos a A ver, equipo, tócavos. Quen non sacou o sobre? Claudia. Claudia. Sí que sacou. Veña, pero acercádevos pa atrás. Xavi, desde alí, desde o teu sitio, botas o pegamento. Cantos quedan, Jesús? Pero moitos sabemos. A ver, a quen lle toca a este equipo? Atención. Claudia, atención. Oi, un invento. Espera un poquito. Que é? Que é? Non o sabemos. Non o sabemos. No. Seguro? Seguro. É moi fácil. Pasamos ao siguiente equipo. Rebote. Equipo, sabedes o que é? Sí. Que é? Cuando yo no Este equipo non o soupo. Este equipo tampouco o soupo. Hombre, porque non te estoy diciendo que se lo Pero Dani non o sabe, ó, que me dixo que non o sabe. Pasamos rebote ao último equipo. Dígame, equipo, último. Una hora, un horario. Ben, Óscar, está ben. Un arado. Moi ben. De la edad de metal. Da edad dos metais. E pa que servía? Pa plantar las semillas. Me cas. Las vacas tiraban de ellas. As vacas tiraban del. Moi ben, aquí agarraban e facían Así. un furadiño. E aí é onde plantaban as semillitas. Moi ben, este equipo, estes é de dous equipos. Pam, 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 pam. Dátela. ¡Eh! Votamos. Ahora, siguiente equipo, xa non sacou. Ah, xa lo saqué. Veña. Todos de aquí ya Pois repetir, no, que vosotros xa fústedes. Noé, tócalle a este equipo. Por? Porque xa fústedes. Tócalle ahora o turno a este. No. Sí, que vosotros non acertastes eso do arado. Ah. Ahora pasamos co siguiente equipo. Ah. A ver, Mateo. Uy, mira tú que hai aquí. Atención, observe. Tédevos que fijar sobre todo nesto. Ganadería. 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 Moi ben, Mateo. Ganadería. Ganadería, que significa? Aí no. Vale. Que significa ganadería? Que significaba eso? Cuidaban os animales. Cuidaban os animales. E Juancho. E isto que hai aquí que é? Huerto. Un huerto. E logo que facían? Buah, comida es un huerto. Plantaban semillas. Así que ahora xa habría agricultura e ganadería. Cuidaban animales e plantaban semillas. E hasta tiñan sillas. Donde? Pois iso non é unha silla, que é eso? Unha hamaca. Non. Unha hamaca. Alguén, a ver, vou pasar a ver se o sabe alguén o que é isto de aquí. Ni idea. Una silla. No. Ni idea. Era algo que utiliza, Donde utilizaban a lana das ovellas? Ni idea. Ni idea. Que nada. Cortar a lana dos animales. E que facían despois con ela? Se vestían. Se vestían ropa. Moi ben, Xavi. Facían roupa, porque este é un telar. É un telar. Porque agora xa non son nómadas. Que son agora? Agricultura. Agricultura. Sí, pero que son? Xa non son nómadas, como son agora? Ahora son... Cando se asentaban nun pueblo, quedábanse a vivir alí, formaban as súas familias. Eso chamábase dunha maneira. Antes eran nómadas e despois foron sedentarios. Moi ben, Mateo. En que período é? Dani? Ainara? En que período? No paleolítico non é, porque xa ten pueblos, xa hai pueblos, xa hai agricultura e ganadería. En cal é? Neolítico. Metales. No dos metales, estás seguro? Neolítico. No neolítico. Porque lo dije primero yo. Bueno, axudámosles un pouco. Siguiente equipo, venga. Yo, saco yo. Venga, saca logo. Oye, Atención. Xavi non Ui. Sí, xa ves. É difícil. Calladitos. Un pouco, a ver, depende. Atención, eh? Que hai aquí? Vacinas de barro. Vasijas de barro. Vasijas de barro. E logo pa que utilizaban isto, Ainara? Para hacer vasos. Necesito un Facían vasos co barro. Platos. Platos. E tamén facían figuras, verdad? Pa adornar. Entonces, cando facían esta arte de cerámica? En el neolítico. Perfecto, en el neolítico tamén. A ver, chicos, que de momento fallastedes unha vez, eh? Atención, eh? Atención. Y ellos. No, eles non fallaron, eh? Sí, una. No. Sí. Sí. Sí que fallaron unha vez. Ai, é verdad, eles tamén fallaron agora, non tedes razón. Y ellos. Vamos ganando. Eles no, eles no. Atención, eh? Nosotros vamos 1-0. Tenéis mucho. Oi, espera. Vamos. Nosotros que vamos? Que no? Esta, bueno. 3, 3, 4. A ver, 4. mirade. Oh, Están facendo lume. Tédesvos que fijar ben no que están facendo, eh? Fijádevos ben, os dos demás equipos caladitos. Se non, rebote con vosotros. Fijádevos ben, sobre todo tédesvos que fijar nesto, nesto e nesto. Hacer espada. Que están facendo, Nicolás? Espadas. Con que? Con fuego. Pero que meten nese fuego? Neses fornos? Que metían? Lume. No, que metían? Noel. Oye, para, Es que lume. En este. Pero que fai? Que metía? Que fundían aí? Que fundían? Pitocho. Para comer. Un libro. Metal. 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 Van perdiendo. Metal. Pero vamos a ver. Me fallaron dos. Que fundían neses fornos? Metal. Pa facer as lanzas de metales. Bien, este equipo. E este tenía un Este tamén. E unha Este tamén. E tiña este máis ou menos. Pero, no. E tiña unha pedra en forma de cuadrado. Non están moi concentrados, eh. E unha pedra en forma de cuadrado e despois por un aguxeiro redondo con un círculo unha Claro. pista. Moi ben. Espera que estamos acabando. Fáltavos, tedes que pegar ese, pero vades coller outro sobre que vos toca. O último, además. Venga, chicos. Carla, venga. Carla ya. E xa non, bueno, como acertaron eles esta pregunta, No. vamos pasar po siguiente equipo, vale? Jimena. No. Vosotros pegade este, botádelle iso que acertaste de vosotros. A ver, Jimena. Ahora yo. Carla no ahí. Pois deixades ir a Carla ahora a pegalo, vale, Dani? Porque Carla non foi. Atención, chicos. Quero que primeiro me fale Ainara, Xavi e Juan. E despois axudádese, vale? Mateo. Mateo. Escoita, vale? Que va a pegar este. Espera. Moi ben, Ainara. Moi ben. Dío, que o dixeches moi ben. Un crómlech. Un crómlech. Que máis hai? Non me acuerdo. Pero está moi ben. Un crómlech, dixo, e un dolmen. Moi ben. Fáltanos un. Juan e Xavi, que era isto? Como se chamaba? Acordádesvos? Un dolmen. Lo dije yo. Como se chamaba, Jimena? Menhir. Un menhir. Menhir. Un menhir, un menhir, un dolmen e un crómlech. Yo dije. Quen estuvo no crómlech? Tamara. Tamara estuvo no Stonehenge. Sí ou non? Sí. E que pasaba? Había unha época na primavera e no otoño que pasaba cos raios do sol? Pasaban sobre los dólmenes. Sobre os furadiños que quedaban. Sí. Pero non se sabe, nos metales, non dixéstedes? Sí. Non se sabe pa que facían isto. Que pensaban? Que dixemos ou que se dice que pa que utilizaban os dólmenes? Para enterrar los muertos. Dícese, pero claro, como non o podemos saber. Dicían que era pa enterrar, eran como fosas comunes donde enterraban os seus mortos. E os menhires hai un personaje de cómic que sempre anda así como un menhir. Quen é? O Pelle. Un señor. Sí, e como se chama? Quen se acorda? Asterix e Obelix. Moi ben, Ainara. Que sempre anda así con un menhir. Que tampouco. Sí, porque toman pociones y así se pone más fuerte y más gordo. Claro, porque esto pesa tela marinera. ¿Cuántos kilos? Uf, muchísimos. 250. Muchísimos. Esto, Ah, esto pesa muchísimo. 120. Ah, 60. Moi ben. No es como lo ves, es más grande. É muchísimo.